Que entendemos por reconquista? Que significa que se fale de diversos modelos de repoboación na Península Ibérica durante a Idade Media? Que ten que ver a construción do Estado liberal na España do XIX coa idea de reconquista e repoboación medieval? Se na Galiza non se pode falar para a Idade Media nin de reconquista nin de repoboación, significa isto que non forma parte da historia de España medieval? Pois a estas e a outras preguntas tentaremos dar resposta neste episodio. Reconquista e repoboación. A construción da idea de España. Historia Takeaway. As dúas grandes empresas que máis contribuíron a forzar a herencia temperamental e o talante hispano foron a reconquista e a repoboación. Claudio Sánchez Albornoz, historiador. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. Achegámonos hoxe a un tema ben complicado. Imos falar da reconquista e da repoboación. Imos falar da Península Ibérica na Idade Media, en concreto entre os anos 711 e 1492. Xa nos achegamos a esta época no episodio anterior, o que dedicamos al Ándalus, mas agora se nos pide que enfoquemos dende o punto de vista dos reinos cristiáns. Mas precisamos dirixirnos ao século XIX para entender do que temos que falar. É neste momento cando se construí un relato histórico da Idade Media peninsular cun modelo explicativo cunha forte carga ideolóxica. É no século XIX, no momento da construción do Estado liberal en España, cando se enfatiza e se fixa no discurso histórico esta visión dos séculos medievais como alicerce o sérmolo da idea da nación española, de España. Precísase dunha orixe histórica para o Estado que se está a construir e atópana na Idade Media. Establécese unha liña clara, do reino de Asturias ao reino de Castela, pasando polo de León até os reis católicos, e de aí até o Estado liberal do século XIX. Hoxe diríamos, España non é un invento, ten unha historia. É aquí onde vai xogar un papel crucial as ideas de reconquista e de repoboación. A reconquista. Como modelo explicativo tivo seu éxito, como se ve que aínda o teñamos que estudar na actualidade que se nos exixa para superar a proba de acceso á universidade. Mas dende o punto de vista historiográfico xenera máis que dúbidas. A primeira é o propio concepto de reconquista. Conquistar algo que xa era de seu. Esta idea nace na corte de Afonso III, quen reinou entre os anos 866 e o 910, na busca de dotar unha base ideolóxica á súa actividade política. Cal era a idea? Establecer unha continuidade entre o seu reino e o visigodo. Recuperar, como dixemos, o que era de seu. Viñeron outros, foráneos, que llo quitaron. Eles son os de aquí, os herdeiros dos visigodos, os outros foráneos. Hai que botalos. Afonso III trata de se apropiar da herdanza visigoda, mas o seu reino, Galiza, León, non é momento de entrar neste debate, pouco ou case nada ten de visigodo. A partir do século XIX, os historiadores tentarán explicar un período de case 8 séculos a través desta idea guía, a reconquista dos territorios tomados polo Islán, a través dunha longa contenda, e desenvolven unha liña argumental que une, como dixemos, os reinos de Asturias, Castela, coa España contemporánea. Esta explicación, que non se mantén históricamente, para comezar non se menciona os reinos urdidos na parte oriental da Península Ibérica, ten como outra consecuencia vincular a idea de España ao cristianismo. Na esencia de España está este credo relixioso que loitou contra o Islán. Mais a idea de reconquista presenta tamén unha forte tendencia á mitificación. E así, dende o primeiro momento, dende o minuto cero, coa batalla de Covadonga, que os musulmáns consideraron como unha simple escaramuza, pero que se converteu en mito fundacional da reconquista. Temos a Pallo, posiblemente no ano 722, que derrota os musulmáns.
Mais, aínda que pareza mentira, desta confrontación non existe ninguna constancia nas fontes históricas até case 2 séculos despois. E, por outra banda, atopamos réplicas a este tipo de batallas, a historias como esta, con outro protagonista para o núcleo oriental da Península Ibérica. Cun posible fondo de realidade, enfrontamentos puido haber moitos, mas cun relato e unha dimensión máis próximo á lenda que á realidade histórica. A Reconquista baséase na idea da loita dos reinos cristiáns por recuperar os territorios que pertencían á monarquía visigoda e que foran ocupados polo Islán. Mas este enfoque dunha guerra dos reinos cristiáns ao longo de 8 séculos non se corresponde coa historia, froito do seu simplismo e do seu reduccionismo. A relación entre os diferentes reinos cristiáns e islámicos que existiron ao longo de todo o período medieval foron moi complexas, tal como os amosábamos no episodio anterior. Así temos, por exemplo, o Emirato e o Califato intervindo nas disputas internas dos reinos cristiáns, chamados polas diferentes faccións que loitaban por ascender ao trono e apoiando as que máis lle conviñesen. Ou a reinos de taifas apoiando a reinos cristiáns contra outras taifas. Ou o caso do reino nazarí de Granada, coa súa relación peculiar e cambiante co reino de Castela. No fondo, proxectar, interpretar que a Idade Media na Península Ibérica consistiu nun plan chamado Reconquista para reconstruir o reino visigodo é, salvando as distancias, como interpretar a historia contemporánea de Europa dende a perspectiva da formación da Unión Europea. Se ben é certo que na actualidade existe unha entidade, a Unión Europea, a ninguén se lle ocorre, coido, pensar que a historia contemporánea de Europa estaba encamiñada á súa formación. Estaba predeterminada, predestinada. Mais poñámonos que damos por certa o fenómeno que chamamos Reconquista. Pois tamén se discuten as datas. Aínda que o veredes nos vosos manuais, é ben difícil, pensa a historiografía actual, falar de Reconquista entendida como avance territorial antes da fin do século XI. Con anterioridade, como contamos no episodio anterior, non existiu conquista territorial. E, posteriormente, o grande avance territorial que se produce no século XIII vai vir máis motivado por unha nova idea procedente de Europa, a cruzada, que coa idea de reconquista hispánica. Unha idea de cruzada contra o Islán que propulsou o papado de Roma. Non podemos tampouco falar de 2 blocos estancos, os reinos cristiáns e Al-Ándalus, 2 etnias e religións enfrontadas perfectamente separadas, tal como nos mostran comunmente os mapas dos libros de texto, cunha liña fronteiriza que vai avanzando cara ao sur dende o século XI e sobre todo no século XIII. Existiron intensas relacións, intercambios, presencias de musulmán nos reinos cristiáns e viceversa, así como un forte influxo cultural. Nada máis afastado da idea dunha fronteira estrita. Non vos esquezades do peso que tiveron os mozárabes na historia de Al-Ándalus e de que a maioría da poboación andalusí eran muladís, é dicir, conversos hispanos ao Islán. Os foráneos sempre foron unha minoría, podemos dicir, moi minoritaria. Por último, tamén é importante salientar unha constante da historiografía española, que consiste en ensalzar os reinados dos monarcas cristiáns que avanzaron na conquista territorial, na anexión de territorios, tal o caso de Fernando III o Santo ou de Alfonso X o Sabio, mala conflictividade e as sombras dos seus reinados. Por outra banda, a mala prensa de outros reinados, de momentos onde novos reinos urdían, que tería máis que ver coas ideas contrarias co nacionalismo no século XIX e XX que coa realidade histórica medieval. Xa está, aquí ven o complicado do tema. Posto por diante todas as dúbidas que xeneran na actualidade o concepto de reconquista, vésome na obriga de contarvos as etapas en que a podemos dividir, tal como nola contan os manuais e os libros de texto. Non vai a ser que constatar as dúbidas sobre esta realidade histórica poida parecer que non sabemos do que estamos a falar. Deste xeito, divídese a reconquista en 3 etapas ben diferenciadas. Para cada etapa, teremos que falar de 2 núcleos dos futuros reinos cristiáns peninsulares, occidental e oriental. Primeira etapa, etapa inicial, dos séculos VIII ao X. Na zona occidental
como xa dixemos, todo partiría da zona montañosa pouco accesible ou cun menor interese para os musulmáns que é a Cordilleira Cantábrica. A partir da batalla de Covadonga, datada no 722, comezaría unha organización da poboación allea ao dominio musulmán. Destes primeiros séculos habería que destacar os reinados de Afonso I, onde xa está incorporado ao territorio de Galiza, Afonso II, coa descuberta da tumba do apóstolo no actual Santiago de Compostela, e Afonso III, co traslado da corte a León e o control territorial a Teodouro. A fins do século X xurdiría o Condado de Portugal. Este período estaría marcado pola debilidade do reino galego-leonés, froito das loitas internas, da dependencia ao Emirato e ao Califato e as incursións militares e saqueos racias que van sofrer, como a de Almanzor, xa mencionada no episodio anterior. Polo que respecta ao zona oriental, nesta primeira etapa xorden varios núcleos, apoiados polos reis francos, os condados de Pamplona, Aragón, Sobrarbe, Ribagorza ou os coñecidos como condados cataláns, Pallar, Susel, Cerdaña, Besalú, Ampúries, Vic, Girona e o Barcelona. Estes, xunto a Aragón, forman parte da marca hispánica do Reino Franco, aínda que ao final deste período xa son independentes, Pamplona no ano 816 e os condados cataláns na práctica dende 888, aínda que oficialmente a partir do ano 988. O concepto é o concepto. Marca hispánica. Denomínase marca hispánica ao territorio dependente dos monarcas carolinxios na Península Ibérica entre os séculos VIII e IX e que supuñan a fronteira político-militar entre o territorio franco e Al-Ándalus. Creada por Carlomagno no ano 795, esta zona careceu dunha estrutura administrativa única e foi controlada polos reis francos a través de condes, algúns de orixe franca e outros procedentes da poboación autóctona. A segunda etapa da Reconquista, séculos XI ao XIII, o grande avance territorial. Neste período atopamos unha pluralidade de reinos cristiáns, Galiza, León, Navarra, Aragón, os condados cataláns. Na parte occidental xorden os reinos de Portugal no 1143 e Castela en 1157. O reino de Galiza, León e posteriormente Portugal e Castela levan a fronteira até o Teso. É o momento dos reinos de taifas, da chegada á Península Ibérica dos imperios norteafricanos de Almorávides e Almohades. Tamén prodúcese a creación das ordes militares, unhas formacións militares nas que os seus membros estaban unidos por medios de vínculos relixiosos, monses cabaleiros, e as que se lles encarga a defensa de unha determinada zona fronteiriza. Ao final do século XIII xa temos os casteláns estendendo os seus territorios até o Val de Guadalquivir. Afonso Enríquez, rei de Portugal, ocupara Lisboa no ano 1147. Na zona oriental, os avances foron máis lentos. Afonso I ocupou Zaragoza e o control do Val do Ebro no 1118. Antes de mediados de século, os condados cataláns xa se estenderan polo territorio da actual Cataluña. Fracasou a expansión cara a Occitania francesa, mas foi exitosa a súa expansión polo Mediterráneo, onde van xogar un papel fundamental os almogávares, tropas mercenarias que combatían en troca dun botín. Ademais das Baleares, Sardeña, Sicilia ou Nápoles, chegarían mesmo a controlar os ducados de Atenas e Neopatria, fronte ao Imperio Bizantino, aínda que o perderían décadas despois. A final deste período, a fins do XIII, xa temos o Reino de Castela, que xa estaba unido con Galiza e León dende 1230, tocando o Atlántico e Mediterráneo tras a conquista de Cádiz e Murcia, a Portugal ocupando Algarve e a Coroa de Aragón ocupando na Península Ibérica o Reino de Valencia. Neste período tamén se vai producir a sublevación mudésar entre os anos 1264 e 66, é dicir, a poboación musulmá dos territorios ocupados por Castela por non respetar ao rei de Castela, Afonso X, as capitulacións que el mesmo asinara.
a etapa final da Reconquista, séculos XIV e XV. Os reinos cristiáns xa ocuparan a maior parte da Península Ibérica e centraron o seu esforzo en controlar o Estreito de Gibraltar, que será posible a mediados do século XIV, sofocando o reino nazarí de Granada, que, como xa sabedes, capitulará ante os reis católicos en 1492. A repoboación. Xa estamos achegándonos ao final do episodio e aínda non falamos da repoboación. Na construción do relato que se fixo, como dixemos, da historia medieval de España, unida á reconquista dos territorios, estaría a súa repoboación. A idea sería esta: non só houbo unha conquista militar dos territorios, senón que se procedeu á súa repoboación con habitantes dos reinos cristiáns. E preguntarédevos: e quen vivía nestes territorios? Pois ninguén, porque a idea que lanzaban era a seguinte: existiría un deserto estratégico, colocado inicialmente no val do río Douro, que serviría de fronteira entre os reinos cristiáns e Al-Ándalus. Este deserto surdiría debido á fuxida de poboación autóctona, temerosa da invasión musulmá. Esta teoría triunfou, magua que a arqueoloxía e as fontes non a corroborasen. Non se constata, polo que se coñece na actualidade, ningún tipo de trasvase de poboación tan grande dun lugar a outro da Península Ibérica nos séculos iniciais da Reconquista. É imposible que estes movementos de poboación non deixase pegadas nos rexistros arqueolóxicos, mas tamén é difícil explicar onde se metería toda esta poboación, que iría residir os reinos cristiáns do norte peninsular, porque tampouco se atopan pegadas nin na arqueoloxía nin na documentación da época. Con todo, é certo que podemos falar dunha repoboación neste período medieval, mas que non ten que ver con terras abandonadas polos cristiáns tras a chegada dos musulmáns. Logo, a que se debería? Pois o primeiro que se ve é que sería froito do descenso demográfico que se viviu na Europa occidental, non só na Península Ibérica, durante a Alta Idade Media, e que tivo como consecuencia máis evidente o retroceso, a diminución do mundo urbano. Despois estaría a recuperación económica da plena Idade Media, que leva a que se utilice os termos poboar e repobar para se referir á posta en explotación de terras e explotacións, máis que a chegada de novas poboacións. Tamén se utilizaría o termo repoboar como un concepto político, por baixo control, baixo dominio dun territorio, baixo a xurisdición dun nobre, unha orde ou unha institución. Visto isto, só nos fica falar dos modelos de repoboación que se levaron a cabo durante o período medieval nos reinos cristiáns da Península Ibérica. O concepto é o concepto. Presura. Denomínase presura ou aprixio o modelo de repoboación dominante nos primeiros séculos da Reconquista, séculos 8 ou 10, polo que a coroa outorgaba a propiedade dun territorio a quen ocupase ou cultivase as terras. Houbo dúas modalidades, a oficial, realizada polos monarcas e os seus delegados, e a privada, desenvolvida por nobres, eclesiásticos ou campesiños libres. O concepto é o concepto. Carta de poboamento. Denomínase carta de poboamento ou carta foral a creación de vilas ou cidades en zonas onde non existían ou foran conquistadas aos musulmáns. Foron concedidas entre os séculos XII e XIII, en especial nos vales do Douro e do Ebro ou noutras zonas do sur peninsular. Para atraer a poboadores, a estas vilas concedéronselle privilexios forais, é dicir, ventaxas en relación a pagamentos de tributos, obrigas feudais ou a práctica de actividades económicas. Xunto á presura, característica da primeira etapa da Reconquista, e das cartas de poboamento propia dos séculos centrais da Idade Media, tamén existiron outras modalidades de repoboación, entre as que destacamos
As doazóns. Nos séculos XI e XII concedeuse ás ordes militares grandes dominios territoriais nas zonas fronterizas dos reinos cristiáns desta época, no Val do Teso, Serra Morena, no curso alto do Turia, no Guadiana, para que as ocupasen e as defendesen dos posibles ataques de almorávides e almohades. Por outra parte, tamén estarían os repartimentos, que foron concesións de lotes de terras a poboadores, o seu tamaño dependía do grupo social ao que pertencesen estas persoas, que se estableceron a partir do século XII para fomentar a poboamento ou establecemento de poboación en zonas de Extremadura e do sur peninsular. Froito do pouco número de repoboadores, esta modalidade de repoboación contribuiu á creación de grandes latifundios, especialmente na nobreza no sur peninsular. Unha última cousa, unha cousiña. Que pasa con Galiza? Neste territorio do oeste peninsular non houbo nin reconquista nin repoboación. Isto está demostrado arqueolóxica e documentalmente. No noso país non existiu nin despoboación nin unha desestruturación social froito da conquista árabe. E máis, houbo unha continuidade do mundo suevo-visigodo que se prolongou durante o resto da Alta Idade Media. Deste xeito, para quen insiste en falar dunha historia de España de Idade Media marcada pola reconquista e repoboación, non fica outra que recoñecer que Galiza non formou parte desta historia medieval española. Isto é moito. Podemes facer un resumo? Como non? Quédate con estes 8 puntos. Primeiro, o modelo explicativo do proceso de reconquista e de repoboación das terras conquistadas polos musulmáns por parte dos reinos cristiáns peninsulares na Idade Media surdiu no século XIX, no momento da consolidación do Estado liberal en España. Esta visión da historia medieval, cunha forte carga ideolóxica, pretendía asentar a orixe histórica de España na Idade Media. Segundo, a idea de dous blocos perfectamente diferenciados e enfrontados entre sí, os reinos cristiáns e o Al-Ándalus, non responde ás complexas relacións existentes entre os diferentes reinos peninsulares ao longo da Idade Media. A idea dun plan preconcebido de reconquista que duraría 8 séculos tampouco ten a súa base na época medieval. A idea mesma da reconquista, de recuperar uns territorios os do reino visigodo que consideraban de seu e que foran arrebatados polo Islán, xorde na corte de Afonso III, casi 2 séculos despois da conquista islámica. Terceiro, se atendemos a explicación tradicional da reconquista, temos que diferenciar 3 etapas ben diferenciadas. Unha etapa inicial, que abranguería do século VIII ao X, onde os reinos peninsulares estenderíanse na zona occidental ata o Val do Douro e na zona oriental ata o Val do Ebro. O Emirato e o Califato aproveitarán as divisións e loitas internas dos reinos cristiáns para afianzar o seu poder na Península Ibérica. Cuarto, habería unha segunda etapa que se estendería entre os séculos XI e XIII, onde se produciu o grande avance territorial dos reinos cristiáns. Existe unha grande pluralidade de reinos, sendo o momento en que os imperios norteafricanos de almorávides e almohades van dominar sucesivamente Al-Ándalus. 20 anos despois da derrota almohade en Navas de Tolosa, xa temos o reino de Castela estendendo o seu territorio ata o Atlántico e o Mediterráneo, a Portugal chegando ata o Algarve, mentres que Aragón inicia a súa expansión polo Mediterráneo. Quinto, habería unha terceira etapa da reconquista, que abranguería os séculos XIV e XV. O reino de Castela é quen de controlar o estreito de Gibraltar e no 1492 conquistará definitivamente o último dos reinos musulmáns na Península Ibérica, o nazarí de Granada. Pola súa banda, a Coroa de Aragón consolida a súa expansión mediterránea e conquista o reino de Valencia en territorio peninsular. Sexto, unido ao concepto de reconquista, desenvólvese a idea dunha repoboación dos territorios conquistados en Al-Ándalus. Segundo esta teoría, existirían uns territorios despoboados, auténticos desertos demográficos, que se concentrarían fundamentalmente no Val do Douro, froito da decisión estratégica dos reinos cristiáns de crear fronteiras naturais e da fuxida da poboación polo medo á conquista musulmán. As escavacións arqueolóxicas e as fontes documentais non ofrecen probas deste despoboamento. Sétimo, ao longo da Idade Media peninsular produciuse un proceso de repoboación.
non tería que ver con este pretendido valiro demográfico froito da invasión musulmá, senón un proceso primeiro de contracción demográfica da alta Idade Media e a expansión económica da plena Idade Media. Así, existiron diferentes modelos de repoboación, entre os que destacan a presura para os primeiros séculos, as cartas de poboamento para os séculos centrais da Idade Media, así como as doazóns das que se beneficiaron as ordes militares e os repartimentos baixomedievais que favoreceron a creación de latifundios nobiliares no sur da Península Ibérica. E oitavo e último, na Galiza houve unha continuidade social, económica e territorial entre o mundo suevo e visigodo e o resto da Alta Idade Media. Aquí non se pode falar nin de reconquista nin de repoboación, xa que nin houbo ocupación territorial por parte de Al-Ándalus nin un despoboación do territorio. E chegamos ao final deste sexto episodio. Escoita, insisto, non é unha frase feita. Se tes algunha dúbida, se hai algo que non entendiches, se hai algo que non che cadra, por exemplo, neste tema, onde non coincide moitas veces co que aparece nos libros de texto, non dubides en poñerte en contacto comigo. Como? @facemoshistoria en Twitter, facemoshistoria@gmail.com, se prefires utilizar o correo electrónico, ou vai ao blog facemoshistoria.wordpress.com. E lembra, para os que chegates aquí buscando unha axuda para as probas da BAU, que na pregunta teórica só tes que escribir unha carilla. Para iso te deixamos un resumo do tema por escrito en cada entrada do blog. Pon no teu buscador Facemos Historia e de seguro que ali nos atoparás. Vémonos, escoitámonos.